Moi boas tardes. Ehm, a vir e falar de lingua, pero non vou falar de lingua, vou falar de bicicletas. Porque de lingua que debía ser o que nos preocupase da lingua dos nosos fillos ou das nosas fillas, pois que non a meta no enchufe. Debía ser iso o único que nos debese preocupar, E si sí, crédeme, pode suceder. Porque a lingua por que preocuparse por a lingua? Un día escoiteime a min mesma Dicirle a miña filla que daquela non tiña os cinco anos. Mariña, filla, a lingua galega é máis importante que a Catedral de Santiago. A ti gustaría que derrubasen a Catedral de Santiago? Ela regalou aqueles ollos grandes que tiña e eu decateime de que eu non sei o que lle gustaría ao mestre Mateo construir o Pórtico da Gloria. Perden de logo o peso da responsabilidade dunha cultura, dunha lingua, en riba dos hombros dunha nena de que non tiña os cinco anos, era demasiado. A lingua non debe ser nunca para eles unha responsabilidade. Debería ser o okay, que Un vehículo, un vehículo de comunicación. E por iso falarei do vehículo de comunicación que a eles e a elas máis desimporta, as bicicletas. Contarei vos o que entendín eu, o que aprendín, cando eles aprenderon a andar na bicicleta, ou en realidade non. En realidade contarei vos o que aprendín cando preparaba unha charla sobre aprendizaxe de cando eles dous aprenderon a andar na bicicleta. Parece o mesmo, pero non o é. Veña, os que estades aí, lembrade a primeira vez que andastes na bicicleta. Para unhas persoas de vos haberá máis de 60 anos. Para algunhas hai pouco, para algunhas o mellor non chegou o día. Eu si sí, se sí, o lembro, lembro perfectamente. Aprendín na eira de carreira, no camiño que quedaba entre a casa do tío Delmiro e a casa da miña boa Bernardina. E lembro Mercromina, Mercromina e Mercromina. Sí, eu era moi zoupona. Pero o camiño, camiño non o había igual a maneira. E por iso quixen eu, que son unha sentimental, que a miña filla aprendese no mesmo sitio moitos anos despois, en realidad de case 40 anos despois. Por que? Porque ese camiño tiña todas as características e veredes que teño todo un tratado de como é o mellor lugar para aprender a andar na bicicleta. Ten que ser un camiño con visibilidade fundamental, que non haxa moitas fochancas, ollo coas silveiras, eh, as beiravías tampouco que sexan moi en pendente porque tampouco a cousa é que non pasen moitos vehículos a motor a gran velocidade. E vedes que teño todo un tratado. Ese camiño reúne todas as características. Así que un día, solleiro de verán, era agosto, eh, lembro que estouraban bombas de palenque no ceo porque era o día da volta ciclista a Meirás. E dixen, veña Mariña, vamos. Oxe, aprendes a andar na bicicleta sen rodiñas de apoio. E ala me fun con ela. Puxe má atrás e dixe, veña, dalle, termido asento, e Mariña caía. Caeu unha, caeu dúas, caeu varias veces. Por que? Porque miraba pro chan, porque tiña medo, porque perdía o equilibrio. Entón dixen, non te preocupes, isto amaña mola agora, e chamei polo meu irmán. Dixenlle, ti te do asento da pequena e póñome me adiante a ceacu. Puxenme a ceacu e dixenlle, Mariña, veña, ven, mira pra min, non mires pra o chan. Confía en ti, és capaz de andar na bicicleta, és perfectamente capaz. Veña, dalle, non foi a primeira, nin a segunda, pero foi e tiven a fortuna de estar nese preciso instante en que unha persoa aprende a voar. Porque aprender a bicicleta, andar nela, é como aprender a voar. Vinlle eses ollos de felicidade que man quedar para sempre, deses tesouros que gardo, porque ela, nese momento, soubo manter o equilibrio, soubo andar. Desa tarde aprendí moitas cousas, aprendín a ver como ela caía, como se erguía, como volvía a empezar. Estouraban as bombas de palenque no noceu, e dixen, mariña, tiran os foxetes por ti, que aprendiste a andar na bicicleta. Tanto se veu arriba que quería facer a volta ciclista meirás, 15 kilómetros, dixen, é, eh, amodiño, diño, tampouco vai ser pa tanto a cousa. Iso e o meu tiño Manolito, que dende outro lado do carreiro aplaudía como se a nena subise o turmalo. Aprendizaxes, de cando Mariña aprendeu a andar na bicicleta. Primeira, hai que buscar o lugar axeitado. E isto é moi importante. É responsabilidade das administracións do concello, da Xunta, da Deputación, do Estado manter as vías seguras, que estén ben sinalizadas, que non haxa fochancas, que non haxa silveiras, que todas as persoas que empregamos distintos vehículos, con motor ou sen motor, podamos circular con seguridade neses camiños. Pero aí nos rematan as aprendizaxes. Hai que aprender, e isto é importante, a ensinarles a caer. Ainda que le ven casco, protexe a cabeza, sempre. Bota as mans, deixa a bicicleta a un lado. Aprender a caer é tan importante como aprender a andar en bicicleta. Lembro que antes de ser nai, sempre pensaba nesa frase das aboas que dicían «As caer, has caer». Eu sempre dicía «Se sabes que vou caer, porque non me colles». E non, é que en realidad é que aprender a caer. É importante aprender a caer. Para que? O seguinte punto, o terceiro, para aprender a erguerse. Temos que darlles esa seguridade de que van poder erguerse, de que van poder facer sós, que non van necesitar axuda. Saben facelo. Tenen que aprender a erguerse do chan e volver a empezar. A seguinte aprendizaxe, e isto tal vez é o máis difícil, hai que aprender a soltar o asento, queridas e queridos. Moitas veces hai máis medo en que terma do asento da bicicleta que en que anda, e ese medo transmítese. Así que atrede de Deus. Tedes que soltar o asento, teñen que ir. Por que? Quinta aprendizaxe. O camiño, por moito que nos guiemos, por moito que nos fagamos, teñen o que aprender soas. Todas o fixemos. O camiño da vida fai sensoidade. Acompáñanse de que les queiran. Vivirano, farano, pero farán soas. E ese camiño, que nos les ensinamos teñen que aprender a percorrelo. E xa a última, a bici, andar en bici, non se esquece nunca. Non nos quezades vos tampouco. Quen aprendeu unha vez a andar en bicicleta, sempre saberá andar en bicicleta. E por iso que a viaxe da vida é moi longa. Botarán man de moitos vehículos, subiránse, baixaránse, esquecerán a bicicleta en algún lugar do fallado, pero mellor, algún día, non se sabe moi ben porqué, lembran que esa bicicleta está en o fallado, collen a bicicleta e, sorpresa, saben andar, porque aprenderon a andar. Dixen, xa teño a charla, vai me quedar chulísima, pero chegou Roque. Roque ten tres anos e ten unha habilidade que, por fortuna, non é a da súa nai. E dixen, este aprenda a primeira que xo dixo eu, vamos para a carcarreira. Pois, en metras el tiña unha ventaxa, el sabía andar en bicicletas desas que non teñen rodiñas, non? Desas que non teñen pedaixa. E dixen, este, este chupao púxeme atrás dele e dixenlle, veña Roque, dalle. E Roque non lle daba. Roque, veña, dalle. Non. Roque, ti sabes perfectamente, xa sabías andar na bici, xa tes que darlle os pedais. Non quero. Pero como que non queres? Ti non querías aprender a andar na bicicleta, sí, pero non quero darlle os pés. Un intento, dos intentos, o terceiro, collín a cadeira da bicicleta nunha cadeira, o meu fillo non te dixe, pica pa casa lembro iso, meu tío Manolito dicindo, no, Rosita, este non quere, este non che quere. E dixen, Peti, non querías aprender a andar bicicleta. Agora non. Pois vamos para a casa. Varios días máis tarde, chegou o seu queridísimo amigo Juan. E o que son así, dixenlle, ves, se ti souberas andar na bicicleta, podías aprender aquí a Juan, pe claro, como non sabes. E dixenme, sí, sí que sei. E dixen, non, non sabes, sí, sí que sei. «Veña» ensíname a ver como sabes andar na bicicleta. Coñe a bicicleta, e se non llevo poder en las rodiñas, eh? que ahora xa xa esquitei, ahora e se entrai a bicicleta. Pois me atrás, xa un pouquinho, non dou unha volta a casa, deu cinco. Esquivou curvas, esquivou coches que había aparcados, tres columnas, e cando parou, baixou os pés, e dixo, ves como sabía andar na bicicleta? Vale, saber saberás, pero a mí acabasme de descangallar unha conferencia enteira. As nais, ás veces, non somos tan riquiñas. Eh, pasí un verán que nin vos conto, porque, claro, el xa non quería ir na miña cadeira de atrás da bici, tampouco valía para ir só tampouco lle valía andar por tras de cascarreira que eran, pues nada, 100 metros, que aquí era pouca cousa, non, na estrada, na grande, na que vai o faro, na que pasan percebelleiros e surfistas por, a todo velocidade porque o mar non agarda. E ala me vexo eu, cos dous, Mariña, Mariña, bótate pa un lado, pa un lado, Mariña, pa outra man, a man, a man coa que escribes, muller, non a outra man, Roque, Roque, A fochanca, roque, fo a fochanca, a ah, fochanca, a fochanca, roque. Paí pa curva non, apartate, apartate, coche, parade. Stop, eh? non viste o stop, non sabíades que había que frenar. Roque, non vaias tan rápido, tan rápido non. Roque, tan rápido non, frea cos más, non cos tenis que mos escangallas todo. Así un verán enteiro, enteiro. Un día, iba mangao por unha costa abaixo, parou e dixome, mamá, paro, estás moi cansa. E eu estaba tan falta de vida que dixe, mía, vamos para a casa porque creo que vou morrer. Aprendizaxe con Roque. Non han aprender cando nos queiramos. A ser, cando lles pete, cando queiran, cando lles dea a jana. Segunda aprendizaxe, cando aprendan, non van a ir a velocidade que nos queiramos. Van a ir a velocidade que queiran, a que lles pete e a que lles dea a jana. E terceira aprendizaxe, se máis fillos e fillas tivese, máis aprendizaxe estería. Porque nisto da educación, nisto da aprendizaxe, non hai unha única vía. Hai moitas maneiras de ensinar, hai moitas maneiras de aprender, e tal vez non haxa ningunha regra que vaya para todos e para todas. O se cadra sí. Se cadra hai unha máxima que vale para todos e para todas. Un día ia para o hospital con Roque, ia no autobuse, eh? non ia na bicicleta, tan tola non estou. E íamos falando, ele ia preguntándome, Eh, vanme pinchar, vanme pinchar, vanme pinchar, mamá, vanme pinchar, vanme pinchar, vanme pinchar. Eu intentaba disuadilo con cousas que pasaban, pero eu seguía. Turra que turra, vanme pinchar, vanme pinchar, vanme pinchar. Ata que me caen se dixen, mira, meu fillo, eu non sei se te van pinchar, porque eu non sei que che van facer os médicos, se as médicas eu non sei que van decidir facerche. Só che podo garantir unha cousa, que fagan o que che fagan, e vou estar aí ao teu lado contigo, non te preocupes, xa veremos que pasa, non nos vamos a adiantar, non? Baixamos do autobús, E achegou senos unha muller que viña atrás e a sentada atrás de nosa no autobús. E dixo, que campeón, así que tes medo por se te van pinchar. E el quedou así un pouco cortado ollando para ela. E dixo, oye, mira, vou a dicir unha cousa. Eu teño medo aonde vou agora mesmo, porque estou segura que o que me van a dicir os médicos e as médicas non me vai gustar moito, se cadra non me vai gustar nada. Pero teño che que dicir tamén unha cousa, do que máis me dolle todo a todo, do que me vai pasar, e que non vai estar a miña nai ao meu lado para agarrarme da man e decirme non pasa nada. Sí, casi vou con ela. É certo, casi deixo a miña cita e vou con ela para a súa cita. Porque ás veces nos poñemos grandes objetivos, grandes metas, pensamos que é todo moito máis complicado e nos exiximos moito, e todo é moitísimo máis sinxelo. Temos que estar aí, simplemente estar aí. Somos a man que terma do asento do primeiro vehículo no que andan, no que aprenden a coñecer o mundo. Somos os que lle damos un alumiño, os que dicimos, veña, non pasa nada, os que dicimos, es linda como un sol de mediodía, as que dicimos, quérote como daqui a lúa, tamén as que dicimos, deixate chejar a casa. Somos esas, non somos máis. Eles o que esperan de nós é que os queiramos, que esteamos o seu carón, para animalos cando se levante, cando poidan levantarse, para que poidan levantarse e para alumiñalos cando callan. A vida é moi longa, vivirán en moitos países, vivirán moitas cousas, pero algún día se cadra, lembrarán que había unha bicicleta na que aprenderon a andar por primeira vez e quizáis suban nesa bicicleta. Poden facer por ecoloxía, por moda, por amor, por vinganza, por desamor, por miles de motivos. O importante é que tal vez Algún día anden. A mí, xa vedes, eles fan o que quixeron, van facer o que les queiran. E eu aquí tamén veño e fago o que me dá gana, porque a mí pedironme que falara de lingua e falei de bicicletas. Pero xa sabedes, para que as bicicletas anden, o importante é pedalear. Así que, dade xos pés, xa está destardando. De é unha viaxe extraordinaria. Moitas gracias.